hoxe presentes neste acto tan importante para Fisterra. Estamos ante un día moi importante para o noso Concello. Hoxe debátese a primeira moción de censura na historia do noso municipio. E debo decir que non foi unha decisión sinxela, senón que foi moi meditada e pensando sempre no futuro común de todos os fisterráns. Evidentemente non se trata dun acto de revancha nin de simple estrategia política. Malia isto, cabe facer un pouco de memoria e volver a xuño do 2023, onde este grupo que eu represento, a pesar de conseguir un espectacular resultado nas urnas, gañando de xeito moi claro as eleccións municipais con preto de 1.200 votos, non acadou a maioría absoluta e, polo tanto, non conseguimos o goberno. O resto dos grupos representados investiron a doña Aurea Domínguez como alcaldesa, sen importar as guerras que entre eles tiñan e pasando por alto as liortas, enfrontamentos, mensaxes que se lanzaban entre eles, onde xuraban e perxuraban que nunca se iban a xuntar ni nunca iban a pactar. Por seguir facendo un pouco de memoria, debese tamén recordar o cambio no horario do pleno de investidura de xuño do 2023, sendo todos os plenos en todos os concellos a 1 da mañá, a 1 da tarde, ás 12, perdón, en Fisterra celebrouse a 1, debido ao cambio de cromos que se estaba facendo en Fisterra e Bergondo, para que todos eses, segundo os partidos, tiñan acordado e para que nada se escapase. En Fisterra gobernaría a Alternativa dos Veciños, en Bergondo seguiría a alcaldesa socialista. O que propón este grupo xe aquí é un cambio preciso e necesario, devolvendo aos veciños e facendo o poder aos veciños e facendo efectiva a súa bondade refrendada nas urnas nas últimas eleccións municipais, un goberno do Partido Popular. Unha moción que cumpre todos os trámites da legalidade, como non podía ser de outro xeito, do que saldrá un goberno forte e sensato, cun candidato que promete traballo, diálogo, respeto institucional e compromiso total cos fisterráns e fisterrás. Durante estes 2 últimos anos vimos como funciona a política populista adoptada polo actual goberno. Publicidade, falacias e mentiras, usando e escudándose na oposición cando non se fai e aproveitándose do traballo e inversións de outras administracións en Fisterra para atribuirse os propios méritos. Ao longo deste tempo, o Grupo Popular actuou sempre con responsabilidade, e cando digo sempre, é sempre, con respeto á toma de decisións do goberno e permitindo, como non pode ser de outro xeito, os humanos que guiaban os barcos dos seus homes e fillos para que chegaran a salvo a terra. Apelo a vos, mulleres fisterranas, para que me impregnedes da forza da vosa bravura. Apelo a vos para sair pola porta grande, chea de integridade e dignidade, para decir que fun a primeira alcaldesa de Fisterra muller, que non se deixou vencer nin manipular, que loitou por Fisterra ata o último segundo que durou o seu mandato e que foi destituída porque, desoindo o pobo fisterrán, impónse a gobernar Fisterra entrando pola porta de atrás. Avante Fisterra, verémonos nas urnas. Neste pleno, queremos facer oír a nosa voz alta e clara frente a unha moción de censura que consideramos inxusta, infundada e profundamente contraria aos intereses dos cidadáns do noso Concello. Esta moción non nace da vontade popular, nin das necesidades dos veciños, máis ben todo o contrario, xa que levan días rexeitándoa. Non responde a erros do goberno, nin a unha mala xestión. É simplemente unha maniobra política oportunista que pretende dar volta ao resultado das urnas sin justificación democrática. As fisterranas e os fisterráns falaron nas pasadas eleccións e fixérono alto e claro. Elexiron que o gobernase a esquerda e puxeron confianza no noso equipo de goberno, que leva xa máis da mitade da legislatura traballando con compromiso, con transparencia e con proximidade aos nosos veciños. Traballando para todos, para os que nos votaron e para os que non nos votaron. E o que é máis importante, co seu apoio e ca súa comprensión. E desde a Alternativa dos Veciños preguntámonos: que cambiou desde entón para que ahora se pretenda rachar este mandato? Que argumentos hai para tumbar a un goberno que
que traballa arreo polo ben común e que ten o apoio maioritario das veciñas e dos veciños de Fisterra. A quen sirve realmente esta moción de censura? O pobo de Fisterra ou a intereses particulares de un tránsfuga e do propio Partido Popular? A resposta é evidente, e todos a sabemos. Señores do Partido Popular, a democracia non é un simple xogo de cadeiras, non é un sácate ti para poñerme eu. A democracia é respeto á vontade popular, e cando se rompe ese respeto, tamén se rompe a confianza da cidadanía nas institucións. Te agradecería que no dijese palabras mías, no son tuyas, palabras que las dije yo, cuando te fui a tomar el té y caíste totalmente. Que non pode... Que os socialistas, como non pode ser de outra maneira, respetamos a legalidade da moción de censura, xa que é un mecanismo legal recollido no noso ordenamento xurídico. Nós non somos como outros partidos, como o Partido Popular, que se a moción a presenta Luís Ínsula é lexítima, pero se a presenta Pedro Sánchez é ilexítima. Para nós, sempre é unha mala noticia que goberne a dereita, sexa onde sexa. A nosa razón de existir é precisamente loitar contra eles, non? O noso modelo de sociedade é totalmente contrario ao deles. En Fisterra tamén sufrimos o desmantelamento progresivo da nosa sanidade pública en favor da privada, dos amigos do PP. Os recortes que o PP está a facer na ensinanza pública, sobre todo os que afectan aos nenos e nenas con necesidades especiales, tamén afecta aos nenos e nenas do noso povo. En Fisterra hai moita xente que cobra salarios baixos, por desgracia, pero o PP eso non lle interesa e por eso vota en contra de que se suba o salario mínimo desde casi 700 euros hasta 2.100 e pico. Por outro lado, hai que falar das pensións de xubilación tamén. Os xubilados de Fisterra queremos manter o noso poder adquisitivo das nosas pensións, pero o Partido Popular vota en contra de que estas pensións suban de acordo ao que sube a vida. Eso máis grave aquí en Fisterra, que normalmente as pensións, desgraciadamente, son baixas, non? En Fisterra temos empresas que non, se non fora polos emigrantes, terían que parar a súa actividade. Pensamos no mar ou na hostelería. O PP cala cando vos di que ten que expulsalos a todos. En Fisterra tamén temos mulleres maltratadas, problema que vos non recoñece. E o PP traga con este discurso ali onde goberna con eles. En Fisterra tamén temos persoas con diferentes orientacións sexuais, que teñen todo o dereito a vivir a súa vida a súa maneira e con total liberdade. Aquí tamén o PP contáxiase do discurso homófobo, contáxase do discurso homófobo de vos. Pouco máis ten que dicir do que xa manifestamos e publicamos nos medios, tanto na prensa como nas redes, que é, pois, nin máis nin menos o noso rexeitamento a esta moción de censura presentada polo PP. É un edil de Alternativa dos Veciños, digo así, porque na data na que se rexistrou a dita moción, pois ainda non fora expulsado desta formación. Hai un dito que di: sempre sería bo saber con que bois labras. E vai por diante que nós non temos nada persoal contra ningún membro da corporación. As mocións de censura están contempladas dentro da lei, neste sentido son totalmente legais, pero coa nova normativa consideramos que é unha forma moi singular de mercadeo, léase partidista ou personalista. Agora ben, moral, ética e políticamente o BNG está en contra, porque non se dan as circunstancias sociais, políticas ou económicas que poidan avalar dita moción de censura. Como xa manifestamos,
O PP aproveitase dun cambio legal, logo dunha sentenza do Tribunal Constitucional, para obterse coa alcaldía. Fisterra contaba con unha maioría de esquerdas que agora vai se ver alterada polo pacto entre o Partido Popular e un concelleiro que xa está expulsado e considerado tránsfuga pola súa formación política. O BNG foi o único que dende o primeiro momento apoiamos a candidata de alternativa, tanto na toma de posesión como para o seu soldo, coa única condición duns acordos programáticos recollidos e refletidos nestes 2 anos, porque tamén hai que dicilo que 2 persoas nunha corporación de 11 sin apoios pouco poderían facer. Por iso o BNG sempre estivo aí para que Fisterra e a comarca avanzaran. Políticas en infraestructuras, na sanidade, educación, cultura social, etc., porque tamén somos os únicos que saímos á rúa e non por banalidades, senón por mellorar a vida das persoas e as veciñas da nosa vila. Dende fai anos, o BNG estivo moi presente en Fisterra e as abstencións? Votos en contra? Queda proclamado, pois, Luís Manuel Inso Lago. Vamos a proceder ya. Unha Jenny dicíame que lle facía ilusión darlle ela o bastón de mando ao seu compañero. Tú nunca o bastón de mando teño que darlo eu. Sí. Pero eso é inédito. No, queda de menor. Eso é inédito. O bastón de mando trasladas a que tiña a quen vai a recibilo. E eu non teño por 20 ningún a entregar, vamos, solo faltaría. Teresa pensa un pouco. O bastón de mando que non tiña eu, e eu son quen ten que entregarlo ao novo alcalde. Porque eso é que non hai cousa igual. Vamos a ver. Pero Teresa, eu é a segunda ou terceira, xa non me acordo, que presidín unha mesa de idade e sempre fui a presidenta da mesa a que lle entregou o bastón de mando. Cando eu recibí o bastón de mando, estaba pedido o Pepe. Pepe, désteme que o bastón de mando? Sí, porque doumo Pepe, porque yo daba para arriba e dixo Pepe, no, ainda yo non eu, que son que non tiña. No, é a máis nova da mesa, joder. É que hai que ir. Especial para min, non sei se o máis importante, se xa saberá no futuro, pero si o máis especial, non? Dos 11 concelleiros que estamos aquí hoxe na corporación, os concelleiros que xa non están por motivos obvios, estamos sempre a tope, sabe, non ven o goberno saíndos, os gobernos anteriores, concelleiros anteriores, entonces eu creo que é un traballo moi duro. Non somos inimigos, simplemente, bueno, pois o xogo político, o que diferentes proxectos, ideas, pero non somos inimigos, nin somos rivais. Asumir o cargo de alcalde do teu concello, pois é algo, é moi grande, non? Pero se ainda por encima é de Fisterra, é que Fisterra é distinto, é que Fisterra é Fisterra. Entonces, é un enorme orgullo
non vou decepcionar, o meu grupo non vai decepcionar porque nunca o fixemos e a xente sabio. Hoxe eu aquí comprométome con todos os fisterráns quedando a vosa inteira disposición para todo aquilo que se precise, dende hoxe hasta que o tempo diga. Quería dar tamén as gracias ao goberno saínte cos seus acertos, cos seus erros, pero seguramente sempre pensando no mellor para Fisterra. Por último, agradecer a todos pola vosa presencia hoxe aquí, agradecer a... Bravo! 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 Agradecer a miña familia, que a que de verdad, bueno, me soporta moitas veces, e sobre todo a unha nena que non se entera moito ahora mismo, pero que co paso do tempo espero que estea orgulloso do seu pai.